E se o digo é polo feito de que a xente teña tamén coñecemento, nada mellor que ter coñecemento que a través da prensa, non? Que a vosa labor magnífica que facedes, e sobre todo algo fundamental, como pode ser para calquer concello, pero neste caso para o Concello de Porriño, que leva 20 anos sin levar a cabo vivenda protegida. É algo importante que queremos comentar, algo importante que queremos levar a cabo. É unha vivenda protegida que leva 20 anos sin existir neste Concello e que, 20 anos despois, queremos levar a cabo esta iniciativa importante. 20 anos na que o Concello de Porriño fai 20 anos tiña 16.000 habitantes e agora ten 21.200, e por iso, que a demanda existente de vivenda de protegida é algo que queremos levar a cabo. Son 738 demandantes que existen hoxe en día, pero seguramente a través da comunicación de que se vai levar a cabo esta iniciativa serán moitos e moitas máis a que realmente se quedan a adherir a este programa. Estamos falando do Concello de Porriño ahora mesmo, a propia semana pasada escrituraba unha destas parcelas, que as 3 parcelas que ten titularidade municipal de licencia directa, estaríamos falando de unhas parcelas que ocuparían 3.000 metros cuadrados, máis de 3.000 metros cuadrados, dos cales estarían falando de máis de 80 vivendas. Pero isto é só unha parte, que a través dese fondo existente de vivendas, que neste caso se poden destinar tamén a Xunta de Galicia, na que poderían estes máis de 3.000 metros cuadrados facerse máis de 80 vivendas, e existe tamén a posibilidade do fondo de cooperación que a Xunta de Galicia tamén ponga a disposición dos concellos, e non só a Xunta de Galicia, senón tamén o Concello de Porriño está disposto tamén a pedir unha operación de crédito para levar a cabo nas distintas áreas de reparto que existen neste Concello con parcelas de máis de 45.000 metros cuadrados que se poden destinar a vivenda. É iso que quere facer o Concello de Porriño, non só esa vivenda que ten de titularidade municipal de licencia directa, que neste caso se escrituraron a propia semana pasada parte delas, sino tamén aquelas que existan privadas que o Concello de Porriño poida adquirir ou propio tamén estes promotores poidan levar a cabo. Este é un plan específico que ten o Concello de Porriño, e non só para a compra de vivendas, sino tamén para a posibilidade de alugueres, que é unha das líneas que tamén quere este Concello tamén promover, e así no ano 2026 levar a cabo estas distintas iniciativas que é unha parte fundamental, é unhas líneas fundamentales que quere levar este Goberno Municipal para os próximos anos. Con isto poño un coñecemento de toda a cidadanía, de todas aquelas persoas que queran vivir en Porriño, que son moitos e moitas, estamos falando dun Concello de Porriño que a tasa de natalidade máis alta casi toda Galicia. E iso é importante, e por iso non só pola natalidade, sino tamén pola demanda existente dos veciños e veciñas que queren seguir vivindo en Porriño, ou aqueles que realmente tamén queran vir para o Porriño, que teñan esa posibilidade. Por unha parte, como dixen antes, esa municipal, que son máis de 3.000 metros cuadrados, e logo esa parte privada, que son máis de 45.000. Estas empresas privadas teñen a posibilidade de promover, esas empresas privadas teñen a posibilidade de desarrollar, e se parte delas non o fan, o Concello de Porriño tamén ten esa disponibilidade de poder desarrollar esas áreas de reparto, e as cales, por iso, digo que unha das iniciativas máis importantes que levar a cabo este Goberno Municipal nos próximos anos.